Gracias, presidente. Efectivamente, falamos de este tema a principios de mes na Comisión de Sanidade y, sorpresivamente, o Partido Popular votou en contra desta proposición non de lei que, ademais, como trasladaba tamén agora a voceira do Grupo Mixto, tratase dunha iniciativa de mínimos. Eu xa trasladei en moitas ocasións e tamén daquela a consideración do deterioro da sanidade pública, un deterioro que xa temos comentado nesta Cámara afecta, sobre todo, por un lado, a atención primaria e por outro, os colectivos con máis vulnerabilidade e un deles é precisamente a saúde mental. Temos denunciado, como denuncian as profesionais e os profesionais de saúde mental, o abandono do plan de saúde mental, o abandono da prevención e tratamento das adiccións e drogodependencias e a destrución do que ven sendo o que quería ser un modelo orientado á prevención. Nun momento en que, como xa temos coñecido polos datos oficiais, ademais se incrementan os suicidios e o consumo de psicofármacos. Que un de cada 10 persoas, segundo os datos da Organización Mundial da Saúde, teñen algún problema de saúde mental e que se calcula, ademais, que o 30% das consultas de atención primaria que se reciben en Galicia teñen relación con algún problema psicológico. Temos denunciado aquí tamén pois, as carencias no novo hospital de Vigo que trasladan tamén os sanitarios e sanitarias ou o intento de peche da unidade do Gil Casares en Compostela de saúde mental. Así non lo contaron os profesionais, ou así mo contaron a min mesma cando visitei o centro pois fai xa algúns meses, que existindo daquela camas baleiras se facían, se evitaba facer ingresos nesas camas. E un peche que non só afectaba os meses de verán, senón que agora mesmo xa era prácticamente perpetuo. Non se utilizaban as camas libres e se enviaban algúns enfermos e enfermas de alta nas urxencias. Temos reclamado tamén que crea a Xunta prazas de psicoloxía clínica e o Partido Popular ten votado en contra. Temos debatido a situación na que temos 100 psicólogos e psicólogas clínicas, así recoñecido por parte da Xunta de Galicia na Comisión de Sanidade, para 2,7 millóns de habitantes en toda Galicia. Unha situación francamente pobre en canto a atención á saúde mental. Tamén temos solicitado que se implementen melloras e un novo plan de saúde mental. Non sabemos se esa proposta que aceptou o Partido Popular, o Goberno, a través do Grupo Popular, relativo ao plan estratégico dun novo plan de saúde mental e participado cos profesionais, tal e como propuso AGE, se vai a poñer en marcha ou vai a quedar unha vez máis en papel mollado. Que sucede co que trata esta iniciativa? O comentamos outro día na comisión, vendéusenos que o peche de manicomios supuña un cambio no modelo de atención á saúde mental cando é falso. O peche per se significa simplemente un peche. É dicir, cando estamos vendo todos estes recortes que acabo de definir, cando non hai unha implementación de saúde mental en atención primaria, cando ademais de todas estas necesidades temos, pois, por exemplo, atención infanto-juvenil en saúde mental totalmente abandonada, pechar un manicomio, aínda que non estamos de acordo, non significa que mude o sistema en saúde mental, o sistema sanitario. O que hai que facer é moitas outras, tomar moitas outras medidas, como é implementar medios, recursos humanos, recursos materiais, e sobre todo unha planificación orientada sobre todo á prevención. Obviamente, pechar un manicomio per se, o único que significa é a necesidade de trasladar esas persoas a outra unidade. Que sucede? Non se tomou a decisión de facelo a unha unidade de crónicos, por exemplo, ou a outro servizo público. Se tomou a decisión de trasladalos a centros concertados, como xa se explicou na exposición desta iniciativa, sin ningún tipo de control sobre a situación. Entendo que é bastante asombroso que cando a iniciativa pide que se realicen plans periódicos de inspección nesas residencias onde se trasladaron estas persoas, que a inspección se faga cargo do seguimento destas persoas enfermas, que ademais son xente que leva ingresada moitísimos anos, nalgúns casos, nos centros, outros menos, e que se elabore un plan de seguimento, se vote en contra. Porque nin siquiera debería facer falta que viñese un grupo a Cámara a propoñelo. É dicir, a labor de control de como están os pacientes, neste caso de saúde mental,
é unha obriga da Consellería de Sanidade. Non deberíamos ni siquiera de ter que solicitalo. Cando ademais se pide nunha proposición non de lei, é increíble que se vote en contra de que se leve un control sobre os enfermos trasladados e que non se está pedindo nada máis. Por lo tanto, nos entendemos que necesitamos un novo plan de saúde mental, porque na Consellería de Sanidade todo é falta de planificación, que se faga cos profesionais e coas profesionais e que se faga dende o punto de vista preventivo, implementando por recursos humanos e materiais. E obviamente, o mínimo que o que se pide esta iniciativa, entendo que debería poder ser aceptado pola totalidade dos grupos. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señora Solla.